Non perdas o repaso dos 40 anos de programación infantil que podes ver en xamarín.gal. ¡Sí! A tableta máxica. O retrato dun artista adolescente. ¡Dalle! ¡Que o conseguimos! Sigue ti! Non penso deixarte atrás, Jay! Tens que seguir! Vaite! Ai, hei de pensar en ti! O autobús! Ai, perdémolo! E a festa empeza dentro dunha hora! E agora como imos chegar? Ainda podemos chegar á festa. Pouco falta. Escoita, non haes música. Chegamos! É a miña nai. Sí, é un recordatorio do toque de queda. Tens que estar na casa dentro de 8 minutos e 20 segundos. Ai. Coa furgoneta chegaríamos a tempo. Non és moi novo para conducir. Si que o son, e iso é o que máis me mola. Ai... Que fas aquí tan cedo? É que dormín aquí. Hola, Josh. Hola, Sic! Hoxe a noite hai festa na miña casa. Queredes vir? Oh, conta con nós, grazas, meu. Marchamos na nosa fin de semana de redescubrimento do amor. Anda, cabacilla, vamos antes de que se che ocorra algunha tarefa. Ike, quedas encargado na nosa ausencia. Ike, por qué? Porque é o máis vello. Rachel non chegues tarde a danza. Sic, lembra que aínda estás castigado. Ike, podes comer as sobras do asado. Móvete, biscotiño meu. Alvin, és tremendo. Ike, A ver se o adiviño. Queres saber se podes ir á festa, non si? ai, quero. Por suposto, se falas miñas tarefas antes. Primeira, limparme as pesas. Segunda, sacudirme o saco de boxeo. Terceira, ordenarme a colección de cromos de fútbol. O qué? Ai, ti tu leaches? Ai, fai o que lle peta só porque é o maior. Non é xusto. Se fora eu o máis vello, xa nos estaríamos acicalando para ir á festa e iríamos en coche. Sí, aceptei botarche unha man para que puidéramos acabar antes e ir á festa. Deixa de laiarte e ponte a limpar. Por certo, por que non podo ser eu o maior? Oh, mira, non hai motivos. Oh, non. Sí. Sí, só vou cambiar a orde. Oh, e engadir un pouco de pelo facial, sí. Normalmente, cando fas unha trasnada destas, sinto que se me empezan a revolver as tripas. Velaí están. Non sei como ir. Así non estou mal. Pero sí, tampouco me vai mal. Dixo mamá que che pedira permiso antes de sair. Parecéche ben que vai ao gimnasio. Por que mo preguntas a min? Oh,
Hola, hola, hola. Ola, podo ir ou non? Preguntasmo porque quedei de encargado, non? Porque son o máis vello. Sí. É que hai das túas tarefas? Limparche os trofeos de arte, pintarche o cuarto e organizarche os debuxos desde a gardería. Fareino todo en canto volva. Non dixeches por favor. Por favor. Perdoa, non tain. Por favor. Quero ver como suplicas. Vale, vale. Pode ser. Ja, grazas. Ai, biches a cara que tiña. Vin, agora xa sabe o que se sente. Por fin, fixen que suara, pero deixei no ir. Son un bo irmán maior. Imaginas que non o deixaras ir? Por favor, que me poño todo fofo. Oiches, Jay, eu non lle vexo a graza. Ten moita. Non a ten. Anda, non sexas neno. Eu que son? Claro, tes 14 anos. Esquecero. Pementos, tomates, ovos... Xa podemos xantar ben. Seguro que na festa só poñen aperitivos. Facemos unha tortilla. Unha tortilla? É moi xa. Botareille queixo e espinacas... Espinacas? Desde cando che gustan a ti as espinacas? Témonos que ir. Aonde? Oh, tititi, a clase de ballet. Faltan 10 minutos e mamá dixo que a ver se un día chegábamos puntuais. Que te leve no coche. Sí, moi ben. Titiriti. Sabe lo que significa isto, verdade? Que hoxe imos en coche á festa. Cal é a marcha atrás? Vaya, é un pouco máis difícil do que pensaba. Ven un flash da miña vida toda 18 veces. É iso que non saímos do xardín. Hoxe non estou para bailar. Foi un golpiño de nada, muller. Estarei no meu cuarto. Que pasa? Oe, teste que mirar no espello. É logo. Porque és máis vello cada minuto que pasa. Canto falta para que se recarga a tableta? Un chisco. Pero non teño presa por cambiar nada. Gústame avellentar. Xa, pero tamén a velocidade da luz. Tes envexa, non? Podo facer o que me peta, cando me peta... Que hai de cear? Como? Cantas veces che teño que dicir que se non como cada 3 horas empezo a perder masa muscular? E eu necesito comer para alimentar o cerebro e memorizar o guión da próxima proba. Se estivera aquí mamá, xa teríamos o taboleiro de comidas da fin de semana. Vaya, cando me volvín o cociñeiro da familia? Cando te fixeches adulto. Vou comprar comida. Vale, recoñezo. Teño envexa. Oh, Con que bateu desta volta? Ai, non aturo este nivel de tensión automobilística. tranquilos, o coche está ben. Oxalá puidera dicir o mesmo do balado. Non o entendo. É o peor condutor do mundo. Pero déixanme conducir a min. Non, claro que non. Falta pouco. E despois xa nos preparamos para a festa. Si, falando da festa. Pero que me pasou? Semello o meu pai. Son moi vello. Era o que che ia dicir. Segues gozando de selo maior? Non teño máis remedio. Isto aínda non se recargou. Jay, son máis vello cada minuto que pasa. Era o que trataba de dicirche. Bule, temos que apurar e chegar á festa. Por favor. Xa estou. Preparado para divertirte, mozo.
oiches, vai ser mellor que quedes. E logo? Seguro que non te divertirías. A música está moi alta, está todo cheo de xente. Oi, pero xa deron as 8. Ui, é hora de deitarse. Creo que vas ter que coller o autobús. Por outra banda, igual che viña ben sair un día. Con que crees que baterá esta vez? Co colector do lixo ou co gnomo de cemento? Con un. Vaya, bateu cos dous. Se non escachifara o coche, non teríamos que ir andando. Sí. Falta pouco. Uns pasos máis. Oi, escoita. Oi, o música. Xa está. Recargouse a tableta. Non. Pero temos que dar volta para tomar a pastilla do corazón. Pero, por que non trouxache as pastillas contigo? As que? Así non se pode. Non hai maneira. Así non se pode. Non hai maneira. Xa se recargou ou non? Que? Por fin! Por fin, por fin, por fin, por fin, por fin! ¡Viva! Veña, Sic, ponte a debuxar. Sic! Non! Sic! Ai, que? Debuxa! Neste artefacto infernal. Ai, sei que xa non fabrican os lápis de cores que había antes. Sic! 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 Non me abandones, meu! Compañeiro, canto o sinto. Anoxeime moitas veces contigo. Grazas a Deus que estás vivo. Que é o que pretendes facerme? Ai, como? Ai, para que me espertaches? Ai, tiven un soño ben raro. Ai, había unha festa e todos me obrigaban a coller o coche. Ai. Sic, tens que debuxar, xa. É cuestión de vida ou morte. Ai, non me podo debuxar. Pasou tanto tempo que xa non lembro como era. Pasaron 6 horas. Ai, para ti, para min foron 90 anos. Vale, es desta altura. O pelo dache por aquí, te la raya ao medio. Non sabes describir, eu necesito unha foto. Como que non sei describir? Que saibas que... Queres que debuxe ou non? Esta discusión está me chuchando toda a enerxía. Vale, espera. Buscarei unha foto, un retrato, un debuxo. Atopeina. Aquí está, meu, nesta tas 14 anos. Un mociño ben parecido, non sei. Fai o favor de debuxar. Non debuxes. Acabo de decatarme. Tes claro o que vas debuxar? Non, pero xa me virá algo, son un tipo creativo. Esa é a actitude que nos mete sempre nestas leas. Son un artista, nunca fago plans, xa máis. Sempre que debuxas algo para amañar o que debuxaches antes, hai un pero. Vas ter que pensar ben as cousas. Vai dai, miña xoia. Pode que sexa vello, pero aprendín algúns trucos nesta longa e dura vida miña. Déixame facer o que eu sei. Quero volver ser novo.
E volvo ser novo, sí! Ei, aquí é estupendo como nos vellos tempos. Mira, non me doen os xeollos, acórdome do teu nome, es Jay, non? E tamén oio. Oh, unha mensaxe de texto. Ei, festa hoxe a noite, na de Macio. A vida é maravillosa. É verán, hai festa todas as noites. Oh, tes posta a cara de non me gusta. Estou esperando que pase esa cousa mala que sei que vai pasar. A ver, non me sexas tan pesimista. Temos 14 anos e a vida é maravillosa. Non vai pasar nada malo. Diga. Meu, onde estás? Non fixeche as tarefas e mamá e papá volven dentro dunhas horas. Se non as fas, vas ter moitos problemas. Agora que? Botasme unha man coas tarefas, Jay. Ai! Ah! Que pasou? Pesa moito. Non, non pesa. Ai! Espera, que te levanto. Estaste facendo máis cativo. Ou iso, ou son os pantalóns que estiraron. Está claro, estaste facendo pequeno. Oh, non. Sabe lo que significa iso, non? Non o digas, que sexa máis feble e cativo non significa que sexa máis novo. Ei! Que non és máis novo. Canta batería ten a pantalla? Sí, aínda non está cargada. Se queres vir hoxa á festa comigo, deixa de xogar dunha vez. Non és nada divertido. Ai, berras moito. Ai. Ai, perdoa se che berrei, pero... Ei, baixa dai. Quero unha galleta. É hora de xantar. Que queres comer? Unha galleta. Ai, pode ir ao concurso de culturismo, pero podo ir eu ao centro comercial coas amigas? Non. Quedo aquí coidando do neno. Outra vez. Tranquila, quedo eu. Podes ir. De verdade? Sí, non me importa. Yey, dame unha galleta. Sí, primeiro tes que xantar. Quero unha galleta, unha galleta, unha galleta, unha galleta, unha galleta, unha galleta, unha galleta. Non oio nada. Unha galleta, unha galleta, unha galleta, unha galleta. Unha galleta, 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 unha galleta. Ai, dai-me a barriga. Por que me deixaches comer tantas galletas? Non, non, non me cargues a min coa culpa. Sabes que difícil é discutir contigo. Non está cargada. Xa che dixen que habería problemas se te debuxabas máis novo. E velaquí está, un túzaro cheo de chocolate. Oh, chocolate! Dis que vai haber pastel na festa. Non, é unha festa para nenos grandes. Ai, pero eu son grande. A ver, onte tardache 6 horas en pasar dos 14 anos aos 100. Iso ven sendo 1,3 e se quitamos os decimais... Sí! Que? Ola! Amigo, a cousa é moi grave. Segundo os meus cálculos, dentro de 41 minutos andarás co cueiro posto. Ai, eu non quero ser un bebé. Vaya, aínda me quedan longos. Non os podo subir máis, non dá a perneira. Ei, cando estea recargada
tableta debuxarei uns pantalóns á medida. Ah, non vou deixar que malgaste o debuxo nuns pantalóns. Ah, sí, son un neno grande, a tableta é miña e podo debuxar o que queira. Non, se estamos así é porque fixache xusto iso. Ei, Sig! Sig, non... Peche la porta. Ei, Sig, déixame entrar. Non! Sig, chegou a túa nai. Que alegría vela. Sig, meu rei, botei 2 horas no coche. Vas tardar. Non, mami, son un neno grande. Pero por que fala desa maneira? De que maneira? Como se estivese... Son un neno grande. Sig, vai todo ben. Hola, mamá. Gustanche os pantalóns novos? Novos, son como os que tiñas. Sí, pero quédanme moito mellor. Tiñas razón. A tableta non pode dar marcha atrás, pero deixoume debuxar uns pantalóns que me servisen e iso devolveu o meu tamaño. E tachan! Volvo ter 14 anos. Meu, é moito. Mamá, por favor. Esta é a bañeira en forma de corazón do noso cuarto, moi romántica. Houben de afogar con tantas burbullas. Case. E aquí é onde papá caeu e mancou a cabeza porque entrou comigo no colo. Au! Ai, pobriño, que croque levou. Ai, esta sí que é bonita. Papá co seu elegante traxe de baño no lago. Mirade que pernas. Non sigas, prégocho. Estou a piques de perder o apetito para os próximos 1000 anos. Ai, estes nenos. Xa o entenderedes cando sexades maiores. Pois eu, polo menos, non teño presa ningunha.